buenas, ser mujer y ser calva es un gran tabú en nuestra sociedad. Así es como se presenta el documental Mujeres Calvas, que después de pasar por Barcelona y también por Madrid, llegará aquí a Vigo el próximo domingo 23 de marzo a la sala Cine Teatro Salesianos. Es un documental dirigido por la periodista catalana y también comunicadora Sandra Román, en el que va desgranando las vidas de 7 mujeres que conviven con la alopecia. Vamos a ver ese tráiler del documental. Al principio sí que consideraba la alopecia como una enfermedad, como que había un problema y había que solucionarlo. Pero sí que ahora considero que la alopecia es una condición. No somos morenas, somos calvas. No somos rubias, somos calvas. Y está bien. Cada vez que iba al lavabo para lavarme la cabeza era un suplicio. Es que solo que hicieras así, se caía, pero a pegotes. Yo no había visto ninguna chica calva antes. Cuando publiqué la foto en Instagram ya es cuando empecé a conectar con las chicas que hay por el mundo, ¿no? Y me sorprendió muchísimo. Dije, tantas hay, tantas que nos estamos escondiendo. Una mujer que se ama tal como es, empoderada, no interesa, no nos lo van a poner un camino de rosas. Por lo tanto, tengo que hacerlo yo. Ahora luchamos por lo que queremos luchar. El aceptarme yo y el visibilizar la alopecia. Luchamos por eso y somos felices, pero no luchamos por buscar una solución para que me acepten los demás. Luchamos porque yo esté contenta tal y como soy, que es lo importante. Esta es solo una pequeña píldora, ese tráiler de este documental Mujeres Calvas, que durante casi 90 minutos va desgranando la vida de estas 7 mujeres que, como decimos, conviven con la alopecia. A este documental, que lo va relatando de una manera muy intimista, muy personal, están muy ligados las invitadas que tenemos esta tarde aquí en las entrevistas. Ellas son Sandra Alonso, muy buenas tardes. Buenas tardes. Teresa Castro, habla aquí con nosotras. Buenas. Y de manera telemática, Iria Piñeiro, muy buenas tardes. Hola, también. Buenas tardes. Yo quería preguntaros primeramente cómo este documental llega a vosotras o cómo vosotras llegáis a este documental. ¿Por qué no participáis en él? No sois estas 7 mujeres, estas protagonistas, pero sí que estáis de una manera u otra ligada a él. Sandra, por ejemplo. Pois el documental chegou a nós, chegou a min polo menos polas redes sociais, porque había unha exposición de mulleres calvas en Barcelona. Entonces, me chegou a min de alguna maneira, empecé a seguilas e entonces apareceu o documental que se iba a rodar, porque a Sandra Román ten a súa nai que ten alopecia, como periodista e directora, está neste mundo da produción e da realización, pois decidiu leválo a cabo. Fixe un crowdfunding, por suposto me anotei, e desde entonces estábamos a esperar a súa presentación. Estuve ali o día 6 de marzo en Barcelona, coñecendo a 20, 30 mulleres pelonas, molonas, como nos chamamos, presenciando este documental, que como co tráiler, xa só escoitar o tráiler e a música, xa se remove algo dentro. Aquí cambiou un pouquiño, creo que Sí. Estar en un mundo totalmente tapado sin que nos queiramos enseñar a xente, non, que somos calvas realmente, e agora encontrar este grupo de xente, a pelo, que se chama así, encontralo, e que haxa tantas mulleres, o sea, parece increíble, non? Eu levo desde os 2 anos con calviñas, eu tiña areata, non? E, meus pais lucharon por mí, levaronme a 50.000 sitios, fixeronme de todo, e nada, o pelo seguía caíndo cando lle daba gana. Sin máis, non? Cando me viu a regla, precisamente, con 13 anos, aí se me foi todo, non? Foi un trauma terrible, o sea, pasas fatal. Despois, empezaron meus pais a comprarme unha peluca daquela e tal, despois volveume a vir, despois volveume a caer, e sobre os 45, caiume todo, tuve así un proceso como de crisis, de nervios, tal, por uns asuntos, e se me caiu todo. E despois, non quise nin máis pelucas, ni nada, non? Sempre gorros, sempre cousas así.
E cando me encontrei esta xente, claro, que pasa? Que eu pensaba que era a única, e eu, mi madre, pero se somos agora, somos 152 no grupo de WhatsApp este. Non sei, un sentimento de non eres única, e ao mesmo tempo podes enseñar realmente a xente que non tes pelo, non? Que estás así. Eu teño estes 4 pelos así, unha vez que me había caído todo completamente, despois me viu este blanco que eu tiña o negro completamente, me viu así, estes peliños, pero donde non me ven máis, non hai máis, o sea, teño os folículos mortos e non me sale máis. Isto crece, bueno, cortando así, pero bueno, pola casa ando así sin pelo, pero pola calle non me atrevo aínda. Hai chavalas que son fuertes e salen tal como son, non? Incluso sin cejas, eu as cejas me había caído esta, non a teño aínda poblada, aínda suficiente, pero bueno, teño un pouquiño, pestañas nunca me caíron, tampouco. Pero hai moitas que sí, que lle caíron todo. E son unhas valientes porque salen tal como son, como tendríamos que ser todas. O sea, que non somos bichos raros, non? Que somos personas, mulleres sanas completamente, porque eu teño 67 anos agora e non tomo absolutamente ninguna pastilla de nada. O sea, que quero dicir que non é unha condición dunha enfermedad, como decía unha. É unha enfermedad. Non, eu non a considero unha enfermedad, considero unha condición, como se tuveras un lunar aquí enorme ou se tuveras, non sei, algo así, non? O que pasa é que dá moito medo eso, moito respeto. Eu me acordo que cando eu tiña como 14 anos que non tiña pelo, tiña unha amiga que tiña un lunar enorme aquí, enorme, como unha moneda de 2 céntimos. Sí, máis grande do normal, non? Claro. E ela toda vergonzosa, ai, non podo salir porque é mellor tapalo e tal. E dicía, Dios, e eu que non teño ningún pelo, que fago da miña vida? O sea, non salgo a calle, o sea, teño que salir, teño que ser fuerte, teño que intentar ser eu, non? É moi duro, o sea, cando eres nova eres moi dura. Ahora sí, ahora xa fai anos que eu teño superado, que non me importa nada, que sí, que salo cas gorros, con pañuelos como Sandra, pero sin ese medo de, como decir, ese medo de que se descubra, de que exactamente, non estou desnuda xa, antes era como, se me saco iso estou desnuda, ahora non me dá esa sensación de que estou desnuda. Iria, no teu caso, ti tamén coñeces a Sandra e a Teresa por este grupo de WhatsApp, no que creo que estades case 150 mulleres de toda España. Si, a elas personalmente non as coñezo, pero as do documental conozcoas a todas, fai 4 ou 5 anos que conozco a Pelo, participei nalgúna das quedadas de Calvas e Escribe con A, que é dos sitios onde nos reunimos anualmente para coñecernos e contarnos as nosas historias. Como elas pensei que era única e exclusiva, pero non. A min caiu o pelo con 3 anos, dunha maneira universal aos 3 e medio, máis ou menos. O sea, empecín tamén con areata e aos 3 anos pois xa me quedín universal. Como dixo eu, sei un pelo de tonta. E levo convivindo pois eso, pois durante as etapas da adolescencia, que é máis complicado, pois meus pais tamén decidiron comprarme unha peluca por recomendación médica e pasei de ser unha das que andaban polo mundo liberadas sin peluca a estar escondida coa peluca. E fai 2 ou 3 anos decidín desfacerme dela, e aquí que ando intentando que se coñeza a nosa condición, intentando visibilizar pois este problema, que, bueno, é un problema entre comillas. Considero que si se nos cambia moito o rostro, si deberíamos de ter un millor un pouco de axudas no canto de que si queremos, por exemplo, facernos as cejas ou os ollos para ter un rostro máis definido, é un costo que non todo o mundo pode asumir. É necesario para algunhas persoas psicológicamente ese acompañamento que non temos, que sí que é unha condición, pero sí tamén necesita un pouco de visibilidade, tanto a nivel social como a nivel
de acompañamento. Moita xente necesita ese apoio para poder reconocerse a sí misma e poder emprender un camiño pois, con esta condición que temos, sin un pelo de tontas. Falaba Iria dese acompañamento, quizáis o grupo fai un pouco, no? Dese acompañamento que quizáis a medicina convencional ou a psicoloxía non o fai con vos. Coñecer a outras persoas que convivan tamén con alopecia, que sintan o mesmo que vos, que teñan os mesmos problemas no día a día que vos. Sí, a verdad que eso que decía, non, que parece que debía ser unha tristeza que haxa moita xente así, sin embargo, para nós é unha alegría, non, verdad, Sandra? Que haxa xente que teña o mesmo problema, que haya vivido o mesmo, eu quizás sea unha das máis maiores, o sea, empezando máis nova e das máis maiores. E a veces me dá moitísima pena cando no grupo algunha que se sinte mal, que se sinte non sei, distinta, non? O sea, dá unha pena e todas nos volcamos no grupo xa a axudala. Non te preocupes, que isto ten que ser así, é un proceso. O sea, a principio vas a estar mal, pero vas indo superando e tal. Animámonos como se fóramos unha familia, non? Se chamamos ya a familia das pelonas, verdad? É eso que nos axudamos. Eu creo que é a mellor medicina que podemos ter, porque realmente eu creo que non hai unha medicina, non hai nada hasta ahora para que busquen o porqué disto. Non sei se o noso corpo rechazo e acabouse, o sea, non sei realmente cal é o problema que nos pode pasar, o sea, o porqué non se estudia eso, creo que non se estudia. Falta investigación. Exactamente. A suerte que é que non nos doi nada, que non é dolorosa. Non é dolorosa físicamente, iba a decirlo. Claro, pode ser, perdona. Sí, sigue. Que a veces pode doer máis que se te doe unha perna. Quero decir, que se sabes que te doe unha perna porque a te rota, que te levaches un golpe, sabes, pero cando é algo que te ven dado, que non o podes impedir, que é algo que pasa sen máis, que non ten unha explicación e que te ves exposta a esa situación e non a podes decidir, que é como a clave, non? Nin impedir, pois é moi frustrante e tamén moi doloroso, porque non tes ti o dominio do teu corpo, non? E de ti, en plan, que me pasa? Por que me pasa a min? E por que, non? Aí con esos porqués. Moitas veces, despois te olvidas dos porqués porque tes que tirar para adiante e tiras en máis coas ferramentas que tes e que non tes, non? Porque é algo do que ninguén se fala, do que non tes a ninguén que o haxa pasado, que nos médicos, claro, por exemplo, no meu caso, que foi con 19 anos, pois a medicina en dermatoloxía era cortisona no seu momento. Eu estuvera 6 meses tomando cortisona, caía o pelo e volvía a nacer, é unha alopecia areata tamén, como elas, empezaba por unhas plaquiñas, e entonces, bueno, digamos que se frena a caída, empeza a crecer, pero no momento que deixas a cortisona se volve a caer. Chega un momento que non podes tomar cortisona toda a tua vida. Entón, eu sei que me dixeran que tomara 6 meses, e os 6 meses que non podía seguir tomando porque iba a ser perjudicial para o meu organismo. Entonces, logo probamos con algúns médicos na privada, porque na pública naquele momento non había os medios, había unhas inyeccións que se pinchaban na cabeza, eu non o cheguei a facer, pero, era todo coste, ir a un médico a Santiago, non sei que, nos medios que había, no medio no que estábamos, no 99, intentando, pero o que íbamos a dor, non? A dor é outra descoñecida, que é un pouco que entras nun mundo descoñecido, por iso o acompañamento, o grupo de WhatsApp, e falar con máis mulleres, supoño que iso será máis liviano. Claro, non o vivín, agora o proceso é distinto, non? Levar 25 anos nesta condición ou levar un ano, uns meses, no seu momento como... Eu non o recordo moi ben, como que teño borrado, creo que o corpo é moi listo e que borra certas situacións para non sufrir de alguma maneira. Eu incluso agora, como estou destapando moitas cosas, e pregunto a amigas miñas, en plan,
que pasaba en ese momento? Entón, elas me contan cousas, me contan cando, por exemplo, cando decidín raparme a cabeza, que dicía que estaba na piscina no Pobo, e que salín da piscina, claro, me quedaban 4 pelos que iba tapando pouco a pouco as calvas, e que me apoyei así, que me dixo, que lle dixen eu a miña amiga, en plan, me voy a rapar, voume a cortar o pelo porque isto xa non pode ser así. E iso mo dixo ela, eu non me lembro, porque mira que ten que ser un proceso, algo para lembrarse, non? Unha decisión importante, non? Na túa vida. Sí, e eu non me lembro diso. Mo dixo fai pouco porque eu estou aí como tirando de fíos a raíz de coñecer todo o grupo e do documental, como que está salindo todo. Está saindo aí un montón de, creo que, nudos que estaban aí un pouco enquistados, entonces tamén axuda a documental a ir desfacendo e decir, vale, pues xa está, non? Estamos Porque aquí, estamos... ao final a vida nos leva a tira, estudia, non sei que, sale, traballa, pero non te axuda como a traballar todo ese proceso. Entonces, ao final... Falaba desde que non un dolor físico, máis ben psicolóxico, non? Porque, bueno, no día a día as mulleres, independentemente de cal, estamos un pouco no escrutinio de toda a sociedade, de homes, e tamén, sobre todo, moitas veces de mulleres, pola nosa apariencia física. Entendo que, no vosso caso, é todavía máis. Comentábades un pouquiño antes de comenzar esta entrevista que moitas veces vos confunden, o dicía tamén Iria, con persoas que están pois pasando un cáncer, non? Un proceso de quimioterapia ou de radioterapia onde tamén moitas veces o cabelo cae. Como é para vos? A mí, bueno, para empezar, cantidad de xente che dice mira, iso tranquila, porque claro, eu como non levo a peluca, levo casi sempre gorros, viseras ou cosas así, e claro, me mira, iso pasa, dentro dos anos volveche outra vez o pelo, e venche con moita forza, eu, sí, vale, sí, seguro, non me cabreo, nin das explicacións. Nin dou explicacións, porque, pa que? Mira, eu son así, me pasou un detalle unha vez unha muller salindo de traballar, que levaba a pañoleta, así como Iria ahora, ou Iria, perdona, Sandra, levaba a pañoleta e a señora ven andando, o sea, nunha calle así toda, baixando, eu subindo, non había nadie porque eran como as 2 da tarde, e la viña fijándose, mirando, e eu por dentro me escarallaba de risa, pero eu, que mirará esta muller, era un bicho raro ou algo así. Entonces, claro, chega ao meu lado, eu fago, e ela, de un salto, mira, me tronchaba de risa, o sea, cousas curiosísimas que che pasan na vida. Bueno, claro, marchei rindo, a muller non sei que pensaría, pero seguí. Dalí os días foi todo ao revés. Iba máis ou menos pola mesma zona, iba andando, e me parou un autobús, un Vitrasa, e me dixo, era unha conductora, e me dice, sube, por favor, que te levo hasta ali arriba, e tal. E eu, bueno, subo, e tal. E vale, subí. Dice, mira, que te miro tantas veces por aí subindo, estás tan mona con esas pañoletas, con non sei que, e que teño unha hermana ahora mesmo que ten cáncer e caiulle o pelo e non quere salir da casa. Dice, non quere salir da casa para nada, que non quere poñer pelucas, non quere poñer gorros, e te miro a ti coas pañoletas tan ben enroscadas, non sei que, se me dixeras como se fai. Señor, pois non te preocupes, mira, eu paso todos os días por aquí, mañán che traio unha pañoleta preparada e xa dou. Bueno, se dixo, o sea, esas cousas que te emocionan, non? No outro día levei a pañoleta preparada xa así enroscadita e tal, e dei a pañoleta. Subí e tal, entonces na parada, claro, na parada do autobús. Bueno, a muller quedou tan contenta, eu non sei como sería despois como levaría a hermana, se a pondría, se non... Pero a emoción que aquela condutora tiña, porque lle había dado unha pañoleta preparada para que a hermana puxera, bueno, non a mirei máis, a verdade, a condutora esa, pero sei que despois en algunhas paradas, non sei se lle cambiaron a parada de bus dela, o sea, a parada... A línea, sí. E a veces mirábame nun montón de xente así para coller o bus e sempre me saludaba, non? Así moi riquiña, non? O sea, desas cousas que ao fin, pois, tamén te satisfacen, non? Oye, feixes algo bo, que non sei como levaría a hermana, pero bueno, unha bonita hazaña, digamos, non? E, bueno, detalles, miles de detalles, non? Que lle contaba antes a Sandra, por exemplo, cando eu era pequena, como 8 anos ou así, tiña areatas, entonces a miña nai dixeronlle, mira, cortalle o pelo a cero, que así despois veñe con máis forza e tal, e mellor, claro, miña nai cortou o pelo. E eu pasaba moitas temporadas cunha prima aquí en Vigo e tal,
xogaba moito con ela porque é un pouquiño máis nova que eu. E cando chegou alá a miña casa, que eu vivo en Mos, chegou a miña casa e estábamos xogando un hermano meu, unha prima máis e tal, e ela preguntaba, onde está Tere? Onde está Teresita? E eu dicía, pero eu estou aquí ao lado, como non me mira, non me tal? Porque eu xogaba moito con ela e ela xa miraba que non se acercaba a min. Aquela quizá fora a primeira impresión que tuve de que o pelo que era importante, non sabes? De que aquilo era algo moi duro. Cando miña prima, que xogaba moito comigo, en aquel momento non me conocía, non? Non te recoñecía. Foi un impacto máis grande, non? Pois hai impactos tamén, unha vez que levaba peluca e un chaval pois xogando, o sea, facendo Hanso, me deu un tirón e tirouma. Uf, aí é como se te desnudaran totalmente diante de 50.000 personas, non? Pasei moi mal, non lle había contado a meus pais para non nos facer sufrir, porque sei que eles estaban moi preocupados polo tema, non? Pero, bueno, detallitos así, non? E agora xa te digo, superado total, que lle den polo saco a pelo, me peina así, tacase, e punto, non? Chicas, se vos parece ben, vamos a ver outro clip, outro trociño, non? Dese documental Mulleres Calvas. Yo trabajaba en una compañía de teatro que hacíamos teatro infantil. Parecía que todo bien, pero me pidieron hacer una foto de actriz. Y me pidieron que usara peluca en esa foto. Y bueno, fue una situación muy extraña para mí que yo no supe gestionar y el día siguiente les dije, escucha, que yo como personaje llevo lo que quieras, pero Julia es calva. Y todo esto estaba pasando un mes después de que yo saliera del armario. Yo la peluca nunca la he llevado como un elemento decorativo ni de disfrute. Para mí fue una cárcel y una tortura y una muleta con la cual yo no podía salir de la calle si no me la ponía. Y es que que yo no me puedo poner la peluca otra vez, que yo ya me la he sacado, que no puedo. Y el caso es que me echaron del trabajo. Ni por un trabajo ni por todos podía ponerme peluca. Mucha gente a mi alrededor se equivocó recomendándome que lo hiciera por el trabajo. O sea, en mi familia, en mis amistades me dijeron, si tanto te gusta el teatro, ¿por qué no te la pones? ¿No? Como cuestionando que quizás no me gusta tanto el teatro como para ponerme una peluca, ¿no? Quería preguntarvos, por exemplo, Iria, se vos tivechedes algún tipo de problema na vosa vida laboral, nos vosos estudios, pola vosa condición, por vivir con alopecia? Eu cando foi no tema de o que sei, ter 13, 14, 15, 16 anos, o sea, no momento da adolescencia, pois sí que xustamente foi cando meus pais decidiron xunto cos médicos que usara peluca, digamos que foi como, usar peluca foi como, pois escóndome, non pasa nada, pero ao mesmo tempo co medo ese de, e si cha quitan, e si, sabes, os compañeros que queren facer unha broma ou o que comentaba antes Teresa. Entonces, ao final, veste encarcelada. No momento que decides quitala, pois eu para min é unha liberación, porque ao final eres quen eres. Que non te conoce a xente, a mí non me... O sea, casi hai xente que o mellor hai 3 ou 4 anos que non me ve, casi teño que dicir, ei, estou aquí, teño unha amiga que me encontrín con ela que facía o mellor 2 anos que non nos víamos porque foi traballar fora, estaba ao meu lado e non me conocía, e tuve que dicirlle, estou aquí, son eu. E cando me escoitou a voz, que teño así a voz así agudilla, pois dice, oh, Iria! Sabes, en plan que tamén é complicado facer o que lle chaman o destape, porque tes que volver a presentarte á sociedade, porque a xente non te... O sea, é complicado, é como se estuveras disfrazado durante un montón de anos e de repente apareces. Por eso vos quería preguntar por ese destape ou salir del armario que decía a protagonista do documental. Estades de acordo con esta expresión? No teu caso, por exemplo, tamén, Teresa, como viviches, non? Cando xa dices, xa teño tal idade, o asumo, non? Sí, a verdad que é un pouco... Como tes que sacar unha forza de dentro, non? Non sei dicirche, eu son eu, non teño por que poñer unha peluca para identificarme conmigo mesma, non? Non quero que a xente me mire
como que non son, non? Entonces, nada, pelucas fora, non? Se vos dixo, creo que a saquei sobre os, non sei, 40 anos, antes, que va, non sei, 20 e pico de anos ou unha cousa así, non? E despois eso, sempre gorro, sempre tal. Non sei, a da peluca, para min é como, antes, falar o tema de peluca é que me facía daño. Facíame daño, o sea, recordábame todo aquel proceso de que che sacan a peluca e tal, e quedas con ese medo, que logo que me pasou, non? Entonces, é moi duro. Eu creo que o da peluca, que cada unha ten que facer o que lle dé a gana, lógicamente, pero o da peluca eu non o recomendaría, porque non eres ti mesma. Así, polo menos, sabes que eres ti, que sacas a jorreto, que o sacas, que non sei que. Bueno, pois vas mona. Que o sacas? Pois a toma polo saco, porque teño calor, aí. O sea, pero eres ti, non? Sabes? Ainda que se vas a jorra, levas unha pañoleta, sabe que todo o mundo tes algo, non? Pero bueno, non sei, eu me identifico máis comigo mesma, non? Entonces é como unha liberación. Eu creo que é un proceso moi personal que personal. Dicen que falan, bueno, todas estas mulleres que compartimos, non? Como que nos fai, que non me gusta dicir a palabra forte, porque non hai que ser máis forte, pero como mellor que nos ser máis auténticas, porque nos obliga a situación que temos a vivir unha situación tan diferente que fai sacar de nós cousas que se tuviéramos unha imaxe máis normalizada non teríamos que estar aí tan expostas, non? E claro, entonces eso, chega un momento que decir, eu sei quen son e a quen le guste bien, a quen non. Entón, chegar a ese punto é como moi liberador e tan ese sair do armario, que sí que, cando escoitei no documental, eu sí que o sinto así, non? Porque eu nunca puxen peluca, porque me parecía que era como ocultar algo, e non quería verme nesa situación de como ser, eu non me maquillo, non vou como unha estética mellor moi de preocupada pola imaxe, sí, porque me gusta porme mona e mis conjuntos, pero esa sensación de chegar a casa e quitarte todo o maquillaxe e ser outra persona distinta que sale da rúa, pois a min iso non me apetece, entón que a peluca o sentía así, sería como, eu salo, coñezo a xente, me ven con unha imaxe, pero esa non son eu, entón, bueno, polo menos me poño un pañuelo, algo pasa, xa dou como pistas, pero non me expoño tanto, non? Porque sí que esa imaxe de verse sen pelo e coa calma, non? Pois esta imagen que pouco a pouco te vas facendo no espello, non? Porque ao quitarte toda esa parte, toda esa información, eu sempre digo, non? Pois teño pendientes grandes, pañuelos de colores, como que tes moita información e de repente non tes ningún tipo de información aquí, non? Te ves así como que dices, sensación de desnuda, non? Bueno, pois aí, non? Que intentar non ser... Eu estuve 25 anos, hai xente que está 20 anos agarrada a unha peluca, pois eu estou 20 anos, 25 anos agarrada a un pañuelo, que ao final é outro enganche, pero polo menos eu me sinto que podo xogar un pouco máis. É curioso que eu un par de anos comprei unha peluca, porque me apetecía cambiar, porque estaba... E probar. Probar e estar as narices, é dicir, ya estou farta. E probar e tamén por ese afán de ser normalizado. Que é salir á rúa e que non te miren, que, bueno, que agora no meu povo todo o mundo me coñece, é dicir, a xente me coñece, non me coñece con pelo, a xente que me coñece hoxe en día, moi poucas persoas saben o que era a Sandra de antes, senón que me coñecen así. Entonces, xa é normalizado. Se eu vou ao povo sen pañuelo, ou con unha peluca ou sin pañuelo, sería a nota, é dicir, sería diferente, non? Claro. Entonces, aí dime conta de que a normalidade para min é levar pañuelo. Entonces, a veces añoras ser normativa, de alguna maneira. A veces dices, ai, como sería salir un día e ser como os demais, sen ser obxeto de miradas, non? Que agora eu xa non me dou conta se miran ou non, se me miran, pois me fago gracia, os nenos pequenos echaban moita atención, non? Entonces é como aí xogar con eles.
pero sempre tes que asumir que vas a ser un punto de mirada de algún momento, sí. Ou é deses casos de collerte do brazo e dicir, hace un par de meses estuve como tú. Eu sí que intento explicar. A veces que digo, sí, pero intento explicar para que non o sigan facendo de alguna maneira, non? Ou se queren facer que sean conscientes. É unha forma de comunicar e de divulgar de que, mira, hai máis persoas. Máis realidades. Hai outras realidades. Entón, intento facer ese esforzo que se quedan logo supercortados e me sabe mal e es como, sí, total, pero sí, hai... Penso que é interesante decirlo. Eu quería preguntarvos xa para cerrar, a Iria, a ti tamén, porque hoxe non sei se vos estades sendo conscientes de que estades sendo quizáis un referente para outras mulleres e incluso para nenas que agora mesmo estén na súa casa, estén tamén convivindo cun proceso de alopecia e non teñan ese referente. Vos non sei se tivechedes ese referente cando comenzaches con este proceso ao longo dos anos, ou se agora sodes un referentes vos nese grupo unhas para outras. Sí, eu non tuve ningún referente, máis eu non sabía que podía quedarme calva, é unha opción que cando te empeza a pasar, que te cae o pelo, que non entra no teu consciente porque non existe. Entonces, eu creo que, eu me ocultei sempre debaixo da pañoleta e foron cando pasaron 5 anos que dixen, ostras, es que non teño pelo, é que isto viene para quedarse, isto está aquí, vaya, que pasa? Entonces nin pensas que te vaya a pasar iso, e ao final a vida te leva e nin o plantexas ata que aparece todo este grupo, todas estas mulleres que cando, vamos a falar disto, como darlle moita máis realidade, porque ao final, iso, vas, tiras, aquí non pasa nada e para adelante. Agora como darlle moita solidez, darlle os pés na terra e vamos a falalo, vamos a visibilizalo, para que cando pasen a estes nenos pequenos ou nenas que teñan outros referentes, como dices. Me gustaría decir que tamén a asociación de Apelo teñen unha parte infantil, que aí hai un grupo de pais e nais que se acollen e falan entre eles, porque eu entendo que cando son máis pequenos hai unha parte moi de impotencia, descoñezo, pero que hai aí como un sostén, igual que temos entre as máis adultas, igual hai entre pais e nais que busquen así polas redes e estamos. Pois importante tamén, Iria, ti tiveches algún referente nestes anos ou agora tamén estas compañeiras son o teu referente? Eu é que, por exemplo, non me acordo con pelo. As miñas referencias con pelo son nas fotos porque era moi pequeniña. Entonces, como que sempre estuve como sola, non conocía absolutamente a nadie hasta que xa cumplín 17 ou 18 anos que si xa fun empezando a coñecer a máis xente que estaba na mesma situación, cando ampliar círculo e viaxas e conoces outros ambientes. No momento que coñecín a Pelo, para min foi unha explosión de sentimentos, de alegría, chorei, de todo. E cando os puden conocer en persona, pois todavía máis, porque ves reflexado en outras persoas todas as convivencias que tuvestes ti, pas familias, quizás incluso pos pais, cando se pasa así sendo pequena, lévano creo que peor incluso ca os propios pacientes, ca os propias nenas, ca os propios nenos, porque eles queren intentar encontrar unha cura ao seu fillo e notan esa impotencia de non encontrala, e non a encontran por neste momento probablemente non exista. Entonces, a mellor cura que hai pos rapaces é ter ese acompañamento, é ter ese refuerzo de conocer a máis persoas que están na súa situación e de conocer a persoas que os guíen adecuadamente. Por eso reivindico esa parte de apoio psicológico e de que intenten facer sistemas ou que busquen algunha forma na que poden reunir esas familias e eses rapaces para poder buscar e ter recursos para a sociedade, porque ti cando estás crecendo e eres diferente, necesitas ter tamén esa fortaleza para poder crecer.
porque os rapaces é inevitable que teñan a curiosidade de dicirche por que non tes pelo ou porque... E esa pregunta, cando eres pequena, solo esa pregunta xa doe. Sí. Entonces, non é que en sí a sociedade se porte mal con eses rapaces, pero eses rapaces sí necesitan ter a fortaleza de poder contestar e de poder crecer, porque cando eres maior estás maduro e sabes buscar ti os teus propios recursos, ou polo menos deberías ter acceso a eles. Pero cando eres pequeno estás sometido ao que a túa familia faga ou á fortaleza que ti teñas interior. Entonces, eu creo que no caso da alopecia infantil deberían de crear unidades que axudaran a esas familias a poder levalo e entendelo. Que o máis importante é recoñecerse a sí mismo, entender que tes esa condición ou esa enfermedade, ou chámalle como queiras, e que tes que convivir con ela porque é crónica. Entonces, é moi difícil que se encontre unha solución. Polo tanto, o que tes que decir é son así e teño que convivir coa maneira que son. Entenderse, respetarse a sí mismo e que intentes que a xente te coñece e te respete para entenderte. Cando a xente entende o que pasa ao arredor, pois entonces digamos que a convivencia é mellor. Ou esa é a miña maneira de velo e vamos, que como desde pequena pois pasei o que é ser 5, 6, 7, 8, 9, 12, 18, 20, 30, o ligar, que tamén hai que comentarlo, ligar con peluca e despois como lle explicas a esa persona que non eres así. Digamos que hai moitos temas que se poderían sacar a palestra e que vamos, que ao final ti non queres estar disfrazada, pero hai momentos nos que é como un disfraz. Tes que entender que é como un disfraz. No momento que sacas ese disfraz, a xente non te recoñece. Entonces, eso hai que gestionalo. Bueno, moi importante, Iria, quedome con esa reivindicación de máis apoio psicolóxico para vos, tamén como adultas, pero sobre todo tamén para os nenos, para as nenas que convivan con esta alopecia. Moitísimas grazas ás tres, tamén a Iria, a ti tamén, que estabas aí fora do coche para poder ter mellor cobertura con nós. Tamén a Sandra Alonso por vir, moitísimas grazas, e tamén a Teresa Castro. Graciñas ás tres. A vos por darlle un poquinho de publicidade ou eso que estamos aquí e que somos personas normales. E animo o domingo 23 aos cines salesianos que bueno, que veñan a ver o documental porque son sonrisas e lágrimas. Eu salín de aí hai para todo, así que... A parte importante porque Sandra vai a estar despois, posterior, hai que dicilo, facendo un pequeno coloquio, explicando, en compañía, mira, eso sí que non o sabía, así que moi ben vas a estar acompañada. E si, os recordamos, o domingo, 23 de marzo, nas salas Salesianos, as entradas xa están á venta por 5 euros, non costa nada, e tamén poden comprarse ali en taquilla. Graciñas ás tres por estar. A vos tamén por estar aí un martes máis na entrevista. Recordade que podedes ver de novo este programa a carta en televigo.com ou tamén a través das nosas redes sociales. Graciñas.